unha 7:05 da tarde, que estamos os da Voltas co Prato cociñando en directo como cada tarde na Televisión de Galicia. Hoxe temos un programa moi especial porque, bueno, van pasar cousas. Así que queden na Galega, queden vendo a Voltas co Prato. Xa sabedes que nos podedes seguir nas redes sociais en @avoltascoprato. Temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Vou chamar aos cociñeiros. Atención, hoxe recibimos cun fortísimo aplauso as cociñeiras. Un aplauso para elas. Isabel e Rosa, que tal? Choca. Ostras, é que temos super followers. Ponte por aquí, Rosa, ponte por aquí, párate aquí. Temos super fans do programa. Isabel e Rosa veñen cociñar no día de hoxe. Como estades? Como estás? Moi ben. Ben? Moi ben. Estás preparada? Preparadísima. Sí, seguro? Segurísima. E ti? Eu tamén ben. Estás preparada? Sí. Como que sí? Para mandar, sí. Para mandar, sí? Sí. Bueno, encántalles mandar. Entón, claro, si hai cociñeiras, ten que haber pinches. Que pasen Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Bueno, pois temos dous equipos conformados. Temos por unha banda a Rosa e Xulio Mato, a Isabel e a Begoña pola outra banda. Supoño que queredes cociñar, non? Entendo que sí, pero é que antes temos que ver a adiviña. Sabedes, señores e señores, que estamos buscando a resposta á adiviña da semana para levar un libro da Voltas co Prato. Benres, saberedes quen é o gañador ou gañadora e imos ver a adiviña. Compañeros, por favor, subimos a adiviña, a ver se podemos ver. Aí a tedes. Que será que cando chega cunha ledicia sen par, a xente tápase a cara e despois logo ponse a bailar? Eu xa sei, Ti xa o sabes. Sí. Xa o sabedes. Vos Non podo facer nada. Espera, Isabel e Rosa, Isabel, ti tes unha idea ou non? Teño unha idea. Pero non podes dicir, Non digas. A ver se non se me escapa. Pero tes a idea, non? Do que é. Ao mellor non é, pero a idea teño. E ti, Rosa? Non digas nada. Dache no nariz ou non? A min dame no nariz, pero tampouco podo dicir nada. Bueno, pois non digades nada, que conteste a xente no noso Instagram en @voltascoprato, porque poderes levar o libro do programa. E agora sí, imos cociñar a ver que nos trae Marisa de Silleda. Hola, son Marisa, son de Silleda, teño galiñas na casa, moitas veces teño huevos a montón. Trato de telos en ensaladilla, en facer huevos rellenos. Quería ver se me sorprenden con algo novo para salir do básico de sempre. Xa estou farta de tortillas e de huevos rellenos e de todo eso. A ver que me fan de novo. Mando un saludo aos meus fillos e a todos os que me conocen e a miña familia. ¡Mua! Pois, un aplauso para Marisa de Silleda. Opa, hai que bailar un pouco, hai que bailar un pouco. Xa estamos. Porque Xulio Matos, e demais, tes hasta compañeiro de baile hoxe, Xulio, que ti nunca queres bailar. Claro, pues co mira. bailarín que son eu. Exactamente. Xulio, a modo, non colles os sopeiros, que ainda non empezamos. Era para bailar. Moi ben, Póñase moi ben. tranquila, No, póñase sempre tranquila, Que teño que ter medo son eu. Vale, atención, parámolo jaliñeiro, porque queremos saber que van cociñar Rosa mar Xulio. Rosa, que vai ser? Ovos turcos. Ovos turcos. Ovos turcos, por que ovos turcos? Porque son buenísimos, son riquísimos e gustan a mí. Vale, que van levar, que ides facer? Leva ovos, por supuesto, leva pimento, leva cebola, leva tomate, leva queixo, leva aceite, tomiño... Se todo o que estás na mesa. Todo o que está aquí. Por eso está na mesa, galletas. Moi ben, moi ben. Moi ricos, Isabel e Begoña, que van cociñar, Isabel? Pois eu imoslle demostrar a Marisa que os ovos recheos non teñen por que ser monótonos, que hai moitas maneiras de facelos. Monótonos. Moi ben. Monótonos. E os nosos van ser especiales. Premium. Vale. Van ser como os top, Sí. non? Son os definitivos. Os definitivos. Non levan a perla dentro, pero van ser premium. Bueno, Begoña, estás preparada? Eu estou preparadísimo. Pois veña, pois, señoras, señores, cociñamos no Voltas co Prato, marchamos con Isabel e Begoña. Vamos a ver que sai de aquí. A ver que sai de aquí. Os ovos están cocidos. Como vai o tema? Mira, o tema vai. Vai ben. Vamos a explicar un pouco os ingredientes. Se Aqueles queres, son podo ovos, dicir. cañotas. Sabíalo, non? Vale, este é salmón, queixo, atún, mantequilla, Fariña. fariña, Cebola. unha mijiña de cebola
E despois tamén hai leite, hai aquí unhas verduras, hai aceite, hai sal, hai case todo. Hai un cazo. Ovos recheos con salmón, hai un cazo. Son premium. Vale. Non Son ovos premium, por iso hai un cazo. normales. Son premium, por iso levan salmón e atún. Claro. Vale, Mira. pues por onde empezamos, Isabel? A ver. Empezamos... Por mira, vamos a empezar por unha cousa. Preguntei a Isabel, pero bueno, si queres falar, Empezamos non. por mandarlle a Begoña que vaya facendo. Vale. Begoña, que hai que ir facendo logo? Bueno, por mira, aquí temos uns ovos cocidos. Queres? Ahora vou facer unha cousa que a ver se me sale ben. Quero un cacharro. Que? Un cacharro. Quero un cacharro. Un cacharro. Cacharro. Como sabemos... Espera, ahora. Ahora, como sabemos que o ovo está cocido? Poñémolo aquí e mira, facémoslle así. E se se levanta, está cocido, ves? Ves como se Ostras, levanta? puxo de pé. Ves como se pon de pé? Buah. Pois é que o Como un trompo. ovo está cocido. Como un trompo. Vale. Entón non é fresco. Por iso se metemos na nevera ovos cocidos e ovos frescos moitas veces, que non sabemos cal se coceu, pois é así, cunha espumadeira damoslle voltiñas, se se pon de pé, está cocido. Vou a ver se sei pelalos. Mal será, oh. Mal será. Padre, axudamos Vamos a alá. Isabel, si queres. Hai outro cacharro aquí debaixo. No, pero eu non acostumo, eh? Ah, bueno, vale, acostumo. vale. Perdón, Non suele traballar moito. Bueno, pois, señoras, señores, temos a Begoña e a Isabel pelando ovos, marchamos 30 segundos á publicidade e volvemos, porque aquí hai moita competición no Voltas co Prato. Volvemos agora. Volvemos agora. Sete a un minuto da tarde, seguimos na Voltas co Prato en directo na Televisión de Galicia. Estaba cociñando Isabel coa pinche Begoña Vázquez, que creo que ademais de pelar ovos, levan 30 segundos pelando ovos. Levamos, sí. Un minuto pelando ovos. Están intentando pelar ovos e tamén tedes que facer o recheo. Temos que facer o recheo. Mira, o recheo, neste caso, se queres podes explicar tú, pero como tú vexes, No, como ti queiras, Se queres, explica yo ti, que eu... Bueno, tú pelas. Bueno, pelo. Vamos a cortar o ovo, vamos a sacar a xema. Xa que cañotas non nos Que axuda... malos de eu pelar, pelo. Están algo malos de pelar. Tamén hai outro truco para pelarlos, sal e vinagre para cocción. Son Estes das creo que levaron jaliñas da solamente... granja. Sí, Solo levaron estes nada, auga e un pouco de sal, entón aquí non pelan tan ben. Pero se botamos un pouco de vinagre, pela mellor. Ai, sí. Sí. Eso non sabía, eso era outro cacharro, Sí. Pero E outro o ovo, cacharro. se é moi fresco, pela peor, sempre. Claro. É mellor que teñan un... Se Vale, teñan unha despois semana, explicades mellor. o recheo, marcho co Sí, outro sí, equipo. sí, Veña, sí. imos con Rosa e Xulio Mato. Da Rosa. Moi ben. Estás traballando moito, ti tamén, traballando, estou Despois queixense traballando. de min, pero ti tamén bajeas a Bueno, banda. está traballando, Oyes. Cuidadiño que... non me conoces todavía. Vai me baixar a culler de pau na cabeza. A ver, que estás facendo logo? Mira, estamos pochando a verdura. Oh, que rico, que ben ule, Son os pimentos, vermello, verde, E a cebola. a cebola e un alliño. Ah, vale, e botaste Os sal alli- ou non? Leva sal e pimenta. Ui, pa que sue, como me gusta a mí. Moi ben, Pimentinha, vale. ben, unha poquinha, pero unha ben. A ti gusta a pimenta? Moito. Sí. A mí tamén. Moi, Sodes de cargar, e Xulio tamén lle gusta moito, sodes A de mí cargar a gusta. pimenta, non? A min Porque tamén, non ves que estamos... Sí que pelan mal, no, porque a pimenta espabila. Claro, claro, claro. A xente da casa que nos chame ao 664-4834, un 9 é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar, como sempre, para o que queirades. Se queredes darlle algún consello ao pinche, non a Rosa, nin a Isabel, aos pinches, A nos, podedes a nos. chamar e dar algún consello. E ademais repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra na Voltas co Prato da televisión dos ovos. Que pasa, que pasa, que pasa? Algo estás facendo mal, Xulio? No, que un pelou mal, outro pelou ben. Vamos a ver. É que vinga Vamos polo terceiro, a Rosa ver. intentando Hombre, corregir. porque mentras pocha a verdura, vamos pelando. Ostras. Sí, que se Explícalle non como peche. vamos a facer despois aí, Rosa. Es di, que queres como facer vamos despois, a A ver. ver, unha vez que está pochadiña, Sí, colocamos os tomates. os tomates así en Ben. rodajiñas, así por encima, E daí queda, cañotas, eso. e botámoslle despois medio ovo,
Medio ovo. Medio ovo en cada roxa de raciña de... Ah, vades poñelo así como en toros, non? Como se foran rosas. Exactamente, exactamente. E despois vades poñer medio ovo en riba. En riba. Moi ben. Despois botaslle O queixo. o queixiño ralado por encima. E son así os ovos turcos. Home, claro. Non sabía, non sabía. Desayuno en Sí, a Turquía, mí eso, vengo a dicilo... Tápalle, Rosa, tápalle para que se nos coches, non? Pero O famoso Desayuno en Turquía, o que é o... Seica. Pero unha cousa, pero isto, o sea, na túa casa gustan os ovos turcos ou por que é? Cóstanos, sí, facémolo, sí. Ostras, Día cando os fixeche. Fíxenos onte. que dis, ó? Cando os fixonte. Pero é justo ya, xente. Ai, eu pa meu marido e pa min. Bueno, non se queixou, verdad? Non, Que non se lle ocurra. non, nin se lle ocurra, vamos, se non leva... Nas cachas. cachas. Queres mandar un bico ou algo? Ai, Para eu estar aí, teño. pero manda yo pola televisión. Un Aí está. biquiño para meu amor. Como se chama? Gaspar. Gaspar, sei que estás aí no público, pero Gaspar, un bico para ti, Da túa maravillosa muller e cociñeira, Rosa. Estánme quedando unhos ovos tan bonitos. Estánlle quedando a Rosa porque ela é a cociñeira. No, pero eu estou na liando, porque estou está liando esperando polo non baño. pelan, Moi ben, aí hai moito que pochar aínda. Bueno, case. Está, pero está aos 7. Bueno. Vámonos subir ao 8. Vamos aí. É igual, ímonos tapar con queixo, isto van quedar... Vai quedar buenísimo. Van quedar Moi ben. bonitos igual. Simple E despois o queixo que vai ir por riba. Claro, por riba de é todo, fundido. sí. Todo por riba é fundido. E sin forno, este rompeu. Está O teu riquísimo. pincho, vai botar unha mão ao pincho ao Sí, para lá, a porque ver, está desde pasando logo. meu pai. Teu, intentei Vai botar salvar. a mão ao marcho para lá, porque eso está sendo... Este Intentei equipo de salvar, momento pero está lle costando un pouco. Sí, xa está. A ver, Nos vamos moi ben. está Mili Galicia metida na casa polo temporal, pola chuvia, polo frío, alucinando. E para vernos a nós claro, tamén. alucinando con como pelades os ovos, porque vos pelastes mellor que daquel lado, Pelamos ben a mellor que daquela. Sí. Que Estamos pillastes aquí? acostumbradas a Estou pelar. aquí fixen un arroz. Un arroz. Sí, con un pouco de manteiga e un pouquiño de fariña. Vale. Vale. E agora que vou botar aquí, ela está machacando así unha pouquiña pataca, Con cenoria. con cenoria. Que era o que tiña descocido antes aquí, non? Sí. Vale, sí. vale. Pero isto podemos botar tamén outras cousas, verdad? Podemos botar un pouco de guisantes, o que nos guste. Vale. Vale, pero a cenoria e a pataca teñen un sabor así moi suaviño para mezclar co salmón, para destacar un pouco máis o salmón e o atún, verdad? Fan Que un bo falamos equipo antes. como a nós. Vos, Nós como a cenoria e patata. O patata mala cenoria son un equipo como vos. Como a nós. Sí. Vale, un bo equipo. Equipo ganador, que eu estou moi perdedora, teño ganas de chorar, Estos son, eles están facendo, outro equipo está facendo uns ovos turcos, eles están facendo uns ovos premium. Premium. Diferentes. Uns ovos recheos cargados. Claro, porque si dalle pa diante aí. Dalle aí. Está de maravilla. Va a levar Que ben machacas, salmón e Esto... atún. Pelar, machacar, damos a todo, Vou te levar por restaurante. Escoita unha cousa, e o salmón como ides cociñar? O salmón está afumado. Ah, está fumado xa. Claro. Vale. Ai, por favor, home. Xa que eres divulgador, tú tes que velo xa. Tes que velo, solamente miralo, tes que saber que está afumado. Pero escoita unha cousa, non se pode afumar e despois pasar por unha tixola ou algo así? Home, sería unha parvada. Pa que? Home, non sei. Home, pa que? Fran cociña pouco. Home, a ver. Home, un salmón que xa está afumado, pa que vas pasar por unha tixola? Para que se sepa a plancha afumado. Non fai falta. Deixa-o así. Deixa o salmón así. Por qué? Ai, Dios mío, por Dios. Deixa o salmón como está, non pases por a plancha. Pero é que eu non Eso é boto- unha aberración. Vale. Aí vai. Perdón. Están as señoras na casa alucinando, Sí. Que leves aquí tanto tempo que non sepas como... Home, non sabía nin que estaba afumado. Home, por Eso favor, para xa se empezar. lle ve, mira. É que o fume non se lle ve. No. O fume, a mí encántame o sabor a fume nos... Ben, biches, que fai 2 días ainda fixen con San Simón da Costa. Mólame moito o rollo do fume nos platos. Botei un poquinho de ceboliña agora aquí. Verdad? Que dixemos que a cebola lle iba a quedar moi ben. Pouquiño. Unha pouquiña de Un nada. pouco, un toque, un aire, un aire de cebola. Sí, para que Unha mini, de non queremos feito, que choran, era que me pequeniña, choran aí. era pequeniña. E agora vamos botar, boto xa a Pikachu. Sí, Vale, porfa. por voulle picar un poquinho do salmón. Vamos chamar a convidada porque este recho ten moi bo aspecto e supoño que a nosa convidada quererá velo. Así que imos chamar e recibimos cun aplauso a Marisa de Silleda. Un aplauso para ela. Marisa, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Ven por aquí. Ben. ¿Cómo estás? Ben todo? ben, Sí. ben. Pedías nos ovos, non? Ai, claro, Gústanche? porque eu moito. Sí. Moito. Tes galiñas? Teño. Moitas. Bueno,
Tes de alta o jaliñeiro, cuidado, Cuidado, que se non tes de alta... Teño. Vale, pois mira, de Silleda a Silleda, imos con Xulio Mato. Veña, arrímate aí, a ver que nos conta Rosa e Xulio. Aquí estás ben, A ver, Bueno, conta de ti. Bueno, estou facendo uns oviños turcos. Ajá, eso que é un sofrito. Isto é pimento vermello máis verde, unha ceboliña e un alliño. Ajá. Isto, unha vez que xa está feitinho, Sal, xa pementa está, tamén. ten sal e pementa, sí. Ole, moi ben. Agora xa casi está, Xa podemos poñer, non? podemos poñer xa por riba os... aí va as rodelas. Aí unhas rodiñas de tomate. Esto vámonos a tapar para que se nos cocine un Sí, poquinho. teñen que estar uns 3-4 minutiños cociñando. Sí, vai nos coller, Sí, van coller, sí, collen os coller. dedos. Buena pinta. Ai, están buenísimos. Qué buena pinta. Rosa, a ver, Un poquinho máis de sal, teslle que vender ben a receita, dille a No, fácil. xo está facendo ben, xo está facendo Si ben. queres, ¿Sabes despois os lle dou a actores eses guapos recetiña. das series? ¿Cómo? Pues desayunan esto. Os actores Claro. guapos das series. As series turcas. Desayunan esto. Eu falei con un deles e deu unha receta. Con quen? Con Can Chamán? Ese é o guapo, é verdad. O Xulio, digo decir, o Xulio é o noso Está Yamán, O galego. Está no rifando na cárcel, Sí, creo. sí, sí. Como? Que está detenido. Está detido. Está Sí, está na parece cárcel ser. facendo así. Ai, Dios mío, Vendido. dixeche está detido, dixo unha señora aí no público, sí. Está detido. A de Rosa, dali arriba, esa é a seguidora das series turcas. Sí, usted sí. Por tráfico de drogas. Por moi mal, hai que ver a gallega. Ostras, está detido por tráfico de por drogas. cousas serias, Bravo. Que forte. Eso dicen, eu non sei, eu non o Que vi. forte, Bueno, os de Silleda ides ben. O equipo Silleda vai No, ben. vamos moi ben. Sí, isto está chupado, verdad? Isto Rosa, xa que? está divino, isto xa 5 minutiños e xa está a comidiña feita. Perfecto. Ai, qué Por veña, qué buena imos co equipo Rapidísimo. Ríos. 5 minutillos. Vamos co equipo Ríos, Pues, arrímate aí, por favor, Marisa. Bueno, Marisa, nós temos que conquistar porque tú xa non queres huevos recheos. Ai, E sí, nós trouxemos os mellores huevos recheos do mundo. Sí. Dille, Isabel. Os ovos son ovos, pero o que os recheamos xa verás. Ole, Digo, cheo ole. ti que imos cambiar o concepto. Teñen moi buena pinta, Gallejos non hai, Ai. Tú dille aí o que llevamos votar. Pois veña, conta yo que leva, Isabel. Leva patata, zanahoria, bueno, un pouquiño para facer o recheo. Salmón afumado e atún. Que rico. E cebola. Bueno, era pequeniña. Era unha ceboliña. Era unha mini cebola. Non che gusta a cebola? Que bueno, sí, Ah. bueno. Claro, é que tampouco sabían se lle Cara, gustaba. Hai que andar con dixeche cuidado. Isabel como se non tiveres nin idea. Sí, no, idea tiña. O que pasa é que non sabían que lle gustaba a señora. Vale, Marisa. Fala mal dos alporrecheos, bueno, di que está farta deles. Claro, Nós claro. queremos lle vender unha Que é a novedade. cousa máis- E díxolle que leva cebola. A donde imos? Sí, no, pero para min ideal. Vale, perfecto. Por leva cebola, leva unha Pois. mediana. Sí. Antes era pequena, ahora xa Aí Begoña estaba facendo unha rusa e agora Mira, que? eu estamos facendo unha bechamel. bechamel. Unha Normal e bechamel corriente. normal e corriente, lixeiriña, sabes, para non ser como as das croquetas, pois o que facemos é 30 por 30. 30 de mantequilla, 30 de fariña e medio litro de leite, vale? Xa está, ves? Sí, está Un pouquiño de Xa sal, poder mezclar. un pouquiño de Moi tal. buena pinta. Se queres valle botando xa o salmón, colles así a paleta. E a man así. Así, moi Moi ben. ben. Moi ben. Ai, non. No, valerme palí, Vale, Sí, pois. sí. Pasa que verín queda mal lonxe, pero... É igual, douche cama. Ai, bueno, entonces sí, todo bo pala. Pero que veña de Marisa, Lanzarote. cara, agora chegou un momento no que vendo así as receitas, pois tens que dicir ou decidir agora Sí. cal das dúas levarías para Silleda. Si levarías o equipo Ríos, que está facendo os ovos recheos premium, Sí. ou o equipo Silleda, que é da túa zona, pero está facendo uns ovos turcos. As dúas. Ah, xa. Non che deixo ningunha, levo as dúas. Bueno, No. por lo menos está dando oportunidade aos ovos recheos, que dixes que Nada, estabas mira, cansada eu deles. como unha a mañán e outra a noite. Moi ben. Moi ben. Esa é unha moi boa idea. Como as dúas no día. Esa é unha moi boa idea. Bueno, pois voute mandar a pensar a zona de sufridores. Pois manda, Paréceche. pero de momento non podo Pero decidir. despois vas decidir, eh? Ai, que remedio. Digo eu. Non podo levar as dúas tampouco. Non podes levar as dúas. Tens que coller un. Despois. Bueno, pues está. Veña, un aplauso para ela que está con nós con o Voltes Cobrado da Televisión de Galicia. Ben de Silleda. Bueno, se non sabedes cocer un ovo é que non te destraza na cociña. Suspenso inmediato.
Pero diso non hai perigo tendo aquí a Rosa, Isabel e os seus pinches. Este alimento é seguramente un dos máis interesantes do planeta. Os nosos antergos xa tiñan acceso a unha gran variedade delas grazas ás aves salvaxes, pero non tardaron en empezar coa domesticación. Agora os nosos favoritos son os da galiña, que tardan en formarse entre 24 e 26 horas. Hubo unha época na que colleron algo de mala fama, pero iso está esquecido. E di a Organización Mundial da Saúde que podemos comer ata 7 por semana. Así que todos felices e tranquilos. Adiante cos biscoitos, merengues e cremas. Que non falten ovos fritidos nas nosas casas ou en tortillas, recheos ou turcos. Por iso, celebramos que é 28 de xaneiro indo ao galiñeiro. Lembrade comentarnos cal dos equipos é o vosso favorito en @voltascoprato e lembrade tamén que temos esa adivinha-adivinhanza. Se sabedes a resposta da nosa adivinha, podes gañar o libro do A Voltas co Prato. Imos con Xulio e Rosa, que están falando en baixo, algo están aí tramando. Mira que tranquilidade. Mira, unha tranquilidade. Mira que tranquilidade. Mira que orden. Tranquiliña. Que orden, que tranquilidade. Mira como está todo Como limpino. orden e progreso. Rapidísimo. Aí o tes. Mira que pintaza Mira está que collendo. pintaza. Porque Mira, botastes por botámosle un riba. poquinho de tomiño tamén. Tomiño e sal por agora. Xa está casi cociñado o tomate Sí, tamén. xa está, Ahora un par de prácticamente. minutiños xa o temos. Sí, porque despois ainda teñen que cocer un pouquiño os ovos. Despois vai ir os ovos. Despois vai ir o Tanto queixo. como cocer cantar. Bueno, cocer. Teñen que facerse co... Claro, ten que fundir o queixo. todo. Teñen que facer fundir o Vamos a queixo. facer unha liña un poquinho diferente. Porque pregunta, o queixo de lo relar así por riba, non? Non Claro. vai ir con... No, vai Hai ser que- verdad. Vai A ver, que ser. atrapallada hai por aquí. Escoita, Fai o non te des choio ali. favor, fai o favor. Que te des choio ali, que te des toda a media. Que cheira. Foi mal, porque eles puñeron un huevos Oye, grandes e a sabedes nosos que pasa? pequenos. Si falades... Cela, Xulio, si falades entre todos sabes, non se perdón. entende na casa. Digo que eles Estás puñeron queixando de que- os huevos grandes e a nosos pequenos. Porque non somos especiais. Eligeunos, Begoña, nos premio. eligeu mal. Begoña, veña. Non elegín mal. Pasa Son pala. da mesma ni nada. Pasa para lá. Son postos por as mesmas Pasa para lá. galiñas. As dúas para lá, veña. Si non tenedes chollo aí para andar aquí Anda, que non hai chollo aí Non nesa te dan mesa. chollo, non te dan chollo, digo eu. Que enfoquen a mesa. Xulio, Mira, atendo. outra vez que te Atendo digo. a ti. Bueno, ahora No, vamos nos a colocar. estamos, vamos a está. colocar os ovos. Esto xa está. Ahora vamos a colocar os oviños. Colocar os E olor ovos, ¿no? riquísimo, sí. Sí. Ahora Colocamos xa un deixamos encima. destapado. Moi ben. Vamos sobraos, Vamos, Nós no, temos esto o tempo eso fai sin sobrado. nada. E están sobraos que podedes responder unha pregunta de concurso. Sí. Bueno, Por Vamos veña, responder aquí, vale. a ver se sabe Rosa. Como se chama a receita que fan hoxe Isabel e Xulio? Isabel, perdón, Rosa e Rosa. Xulio. oviños turcos. Turcos. E ovos relleos de... No, a vosa solo. Ai, a moza. Ai, non, creo que son ovos turcos. Creo, Rosa, Creo. Rosa e Xulio fan, que son? Oviños torquiños. Torquines ou turcos? Turquiños. Torquiños que son pequenos. 664-483419, chamade a Voltas co Prato, a receita que fan Rosa e Xulio son... Oviños Oviños torquiños. turquiños. Aí está, como os das series. Bueno, non sei Turcas. Bueno, as series turcas, bueno, tendrán outros oviños que estes. Pero son como estes, Son non? máis ou menos, sí. Son como estes. Ule moi ben. Son de... Moi ben alimento, iso é certo. Ai, sí, que está buenísimo. Pois deixo a Está Xulio buenísimo, Rosa buenísimo, e imos buenísimo. con Isabel Marbegoña. A ver. Toma. Ai, Ai, Dios mío, que pouco sentido. que dixo, non sei que dixo. Que dixo? Se esta muller é buísima, xa lle vou ofrecer un contrato indefinido. Vale, temos que contar que se alguén quere vir cociñar cos cociñeiros do Voltas co Prato, con Xulio, con Begoña, con quen sexa, podedes avisar e vir. De feito, estas dúas mulleres que hai aquí son fans do programa, que si son followers do programa, convidámoslos a vir. Están as dúas aquí encantadísimas cociñando, así que se alguén na casa quere vir ou lle quere regalar a alguén que coñece que lle gustou o programa, vir ao programa, por favor que se poña en contacto con nós e nós faremos unha receita así a 4 mans de cada lado para que poidades disfrutar tamén do programa aquí en directo na televisión de Galicia. Atende, Estate atento. Pero tamén teño que contar as miñas cousas. Sí, pero estate atento ahora, porque mira, Botar o queixo, Temos que botar o queixo. Vale, pois espera porque un Mira. segundo. Vamos a esperar un pouco. Un segundo. vamos renchendo os ovos, ves? E varlle botando por riba a Así, bexamel. un pouquiño e ahora vamos a botar. Por eso son definitivos, porque os vamos a gratinar con queixo de Arzúa. Oh, Vale, entón imagínate, Non teño máis, véxamelo. Botalle un Ovos pouquiño máis. recheos de Aquí luz. que sobre que a xente quere comer, con bexamel tú botalle pa diante. e queixo de Arzúa por riba.
Mira, Guau. queixo afumado, atún. Salmón. Exacto. Salmón afumado tamén. Cebola. Sin afumar. Exacto, mira. Mira que ni nada temos aí quixa de huevos. E a bechamel ten algo especial ou é normal? A bechamel é normal. É feita Por por nós. Ah, vale. Eso. É especial. É entón. especial, é premium. É premium. Aquí nesta mesa todo é premium. Xa. Tendes. Nós tamén, que sí, se ve. Vos sodes moi premium. Nós somos as moi dúas. premium, claro que sí. Poño a xente moi fácil para vir. Teñen que pasar un casting, non é chegar a vir aquí con... Hai que pasar un casting. Ah. Falo ti. Vámonos deixar, van botar o queixo por riba, despois vai ir ao forno, imos con Xulio Mata e con Rosa, hai que repartir cartiños e mirar como van. Veña, vamos alá. A ver, A ver, vamos a responder primeiro a pregunta, vamos a responder primeiro a chamada, non? A ver, vamos alá. Queres dicir, hola, que tal, boa tarde? Oye, Digue. o teléfono ti. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, con quen temos a sorte de falar? Con María, De onde? do Ourense. Estaba lo mirando? No. Estaba mirando, ou chivaron, chivaron. No. No, doulle así. Dome así unha... Mirou no por aí, mirou no por aí. María, ali arriba. María de Ourense, que tal, como estás? Moi ben, moi ben. Sí, Aquí que- vendo vos. Que tal está o tempo por a cidade das Burgas? Bueno, moi mollao, moi mollao. Bueno, me ten que ir o miño cargado, por aí. Que pinta ten esto, María? Vai cargado, vai. Bueno, queres facer a pregunta, Rosa? Queres facer a pregunta? María, que é o que estamos Dígame. facendo Xulio e eu? Oviños turquiños. Os viños turquiños. Moi ben, dixo moi ben. Mira, María, ahora vai a botarse ao queixo. Bueno, ahora Vai vamos a botar o queixo por riba. María, non ¿vale? sei se te estaban gustando as receitas. Bueno, a da Begoña quizáis máis ca de Xulio, pero bueno, Por qué? pois polos ingredientes. Pero que ingredientes? É que Se un ingredientes, mazacote eh? eso. Home, claro, cos ingredientes, Claro. atún, Normal. salmón afumado, María, eso é un queixo de mazacote, arzúa... Espera, deixai de falar a María. A ver, María. Os pimentos non me gustan, entón xa. Claro, é O que... tomate tampouco, entón xa derramamos todo. Pero iso non é culpa nosa. Claro, non xa. Que a receita pensei eu, claro, non pensaste ti. A receita é miña. Bueno, María, Claro, pois xa claro. sabes que podes vir cando queres ao programa, nós encantadísimos, mandamos un bico grande, vale? Veña, gracias. Veña, e parabéns polos 50 euriños, chao, chao. Ahora botamos por Gracias. riba. Agora, Pimenta. Rosa, mira canto queixo lle botaron. Home. Espectacular, Oh, mire, con... Oh, Ahora claro. un pimentinho, E pimentón con pouco de dulce, pimento doce deste así moído por dociño, riba. dociño, dociño. E ahora Aí está. outro poquinho de... De que? O verde, pero o verde deixámoslo para despois, para que non Para se nos despois, pero hai que paliezca. tomar tomiño outra vez. Un Outra vez poquinho, tomiño? un poquinho Tomiño tomiño. variante. Unha gotiña de tomiño, Ah, eu estou simplemente... aquí, o que mandes xa ti. está. Ostras, xa está moi claro que Vale. manda hoxe nesta mesa, Home, por suposto, son un pinche, E agora cerrades para que Ahora gretillo. tapamos. Ahora, Para que se dos desfaga o queixo, minutinhos despois e xa te- está. despois te Fundos ten o que- como ten que queixiño facer o queixo? e despois... O queixo ten que desfacerse na... Vale. Falou Rosa e falou ben. Sí, sí, Vamos con Begoña e coa xente do Oroso. Que teño un medo eu terrible. Non mordo, Bueno, eso dilo ti, Isabel. No, Xa. Bueno, que hai que facer agora? Xa está. Metelos ao forno. Mételos ao forno, A cañotas. gratinar e ya está. Ya acabamos. Pois, a ver, tenédelo que meter en algún momento. Podemos ir Estamos aos esperando por ti columpios. para que nos Pero mandaras. veña, ábrelle aí o Vamos forno, allá. Isabel. Canto tempo hasta que funda por riba, Isto non? para que funda, que gratiñe un pouco, e témolo listo. Vale, 200 grados, 5 minutos. Vente por aquí, vente por Están aquí. as 12 da mañán, o sea que... No, Sí, Isabel, non están hora. Temos tempo. Bueno, que vos parece se vou falar co público do Volta Escoparato? Parece Como queiras. maravilloso. Como queira, vou non facer. Como queiras. Vou non facer. Ti mesmo. Bueno, pois veña, vamos co público Pero do Volta vas con Escoparato. permiso e vas máis contento. Vou contento, exactamente. Vamos con Marisa, de Silleda, veña. A ver. Esperad, vou volver se me aplaudides queda moito mellor a entrada. Espera, ahora, va. Aí está. É que queda mellor, verdad, Marisa? É que se non entras así como un pouco frío, verdad? Que che parecen os ovos? Me lo están poniendo difícil. Dame, de eso se trata tamén, non? Querías cos orixinais, Oh, va. tal, e agora vas ter que... Y ahora... Agora... Ahora sí.
Agora, tens moitos ovos que xuntar das 4 galiñas que tes para facer estas dúas receitas, No, Ai, non, Tes quenchos leves, porque o problema dos ovos é que moitas veces xuntense demais e non sabes a cantar. Tamén pasa iso, tamén. Pero bueno. Vamos facer unha votación coa xente que está aquí, algo que facemos normalmente. Vades levantar a mão segundo vos guste máis unha receita ou outra. Entón, quen pensa que vai estar máis boa a receita de Rosa e Xulio Mato que levanta a mão? Ostras, 1, 2, por aí, a ver, por ese lado. Moi ben. Esta non sei eu. Quen pensa que vai estar máis bo o de Isabel e Begoña? Oi. Isabel debe de estar, vamos, vendo as estrelas ahora mismo. Está encantada Isabel coa votación do público. A muller máis feliz do mundo. Agora mesmo, de verdad. Vamos ver as receitas, de Pues iremos. Pues veña, vamos con Rosa más con Xulio. Un aplauso para ela que está con nós, que ven de sillera. Ponte aí, Rolando. Hai que probarlo. Vos ide para o vosso lado. Mandarnos para aquí. Fora. A ver, ponte por aquí, Ana. Ponte por aquí, Marisa, que... Fora. Aquí entramos todos, non no plano. Entramos todos. No hai máis. A ver, que tedes aí? Ya está. Ahora solamente botamos ya un pouquiño verde. Pinta. Bueno, ten bo. Ai, Marisa. Nin tan mal, os nosos millóns, pero non lle Ai, ten Marisa. E agora que? Listo. Listo. Ai, Marisa. Aceite non fai falta, Non fai falta nada. A ver, eu vou dicir unha cousa, non quero condicionar o teu voto, pero o aspecto é moi bo. Está buenísimo. O aspecto é moi bo. Non vimos, claro. Están buenísimos. Non vimos o voso, pero este... Uau, mira que imaxe, que bonito. Sí. Saca de aí, Xulio, saca de aí. Dai ti, non... Bueno, pois vamos a dar un aplauso a Xulio Mato e a Rosa, que están empratando, iso ten un aspecto precioso, maravilloso. Mira. Mira que má pinta, Pintaza, Tate quietiño aí, Xulio, tate quietiño aí. Xa estou quietiño. Vamos ao forno. Veña, ábrelle aí o forno, Isabel. Marisa, ponte deste lado. Patán. Ui, eso tamén. todo. Aí vai. Ai, agora. Ai, agora. Mira, vámonos a rematar. Ai, agora. Mira, vamos Ai, agora, Marisa. Ai, mamá. Ai, agora, Marisa. Non é por sobornar, pero como estes... Parecen turcos, Parecen turcos. Pero son gallejos. Son recheos, este é gallejo de pura cera. Pois vamos ter un problema. Gallejos premium. Pois vai ter un problema, Marisa. Mira. Vamos alá. No me lo digas, por favor. Aí vai, que se me desmonta. Vas ter un problema, Marisa. Estes non son ovos recheos, Son ovazos. Son ovazos. Vamos a dar tamén un super aplauso, por favor, a Isabel e a Begoña, que están loitando porque Begoña volva a gañar neste programa. Alguna vez. Hemos co pregunta de concurso, que seguro que sabedes a resposta, Isabel, tens que saber a resposta. Que receita fan hoxe Isabel e Begoña? Ovos recheos. Pero calla. Premium. Aí está. Que receita de forno fan Isabel e Begoña? Ovos recheos premium. Moi ben. Pois chegou o momento da verdade, así que imos probar. Veña, tira para adiante. Non vayas nerviosa, Que xa te estou vendo, non vayas nerviosa. Tira por aí, Marisa, por a dereita. Ponte no cabeceiro aí da mesa. Estou na vendo un pouco nerviosa Sí. Pues muy difícil. Ai, que dirá Gaspar? Vente por aquí. Ponte do lado de Xulio Mato. Ti pasa para o teu lado, anda. Pasa para o teu lado. Non despistedes o público. Rosa con Xulio, Isabel con Begoña. Imos a la cando que eres, Marisa. De seguida podes ir probando as dúas receitas. E hai nervios e tensión no prato. Están as dúas máis tensas que normalmente Xulio e Begoña, Están as dúas. Mira. Mirade que imaxe. Mirade que imaxe. Mira que pintaza ten eso, Una pinta. Que cor, que composición. Nada que ver, isto parece Nada que ver, claro que no, porque mira, non so que pinta. Albóndigas. A ver, sí. Canchardera. Non é por sobornar, pero esa leva pimiento, No, Mira, hai unha chamada. Tedes que estar calaos. Ahora, sabedes onde imos? A Ríos. Toñi, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Hola, Toñi. Hola. Toñi. Hola. Non está, mira, claro, é de Ríos. A mellor non hai cobertura. A ver, Toñi. Estás aí? Sí, hola. Ai, que tal? Como estás? Ben. A ver, ti coñeces a Begoña? Sí, son veciña de Begoña de Xulio.
É miña, non é? De Begoña e de Xulio, dixo. Claro, porque ele é da É Vega. da familia de Riol. Ah, claro. É certo. Porque son de Porto, pero vivo de Vega do Seixo. É da Vega do Seixo. Sí. Mira tú. É a aldea miña, non é? Sodes prácticamente irmáns, casi. Podemos ser primos. Pode ser, é verdad, por máis perfectamente. sí. Por 50 eurinhos, dime que receta de forno fan precisamente Begoña e Isabel. Ovos recheos premium. Moi ben, un aplauso que van bros rioses, 50 eurinhos. Moi ben, Toni, pois mandamos un bico grande, gracias por chamar, vale? Hai que ir á festa da Veiga do Seixo. É un bico para toda a Veña, Vega. un bico. É un bico para a xente de Riosa da Ribera do Seixo, aí está. Moi ben, pois chegou o momento de verdade, tarde, máis maus, agarra Rosa... Esta é a galiña que puxo A os galiña ovos. poñedora, verdad? Sí, Pois ya veña, quedou. vamos alá, Marisa de Silleda. Quen gaña o a voltas co prato a 4 mans? Están os dous de maravilla, pero bueno, polo sofrito este. ¡Vale, Xulio Mato! ¡Ahí está! ¡Qué celebración, qué celebración! Señoras, señores, nos marchamos. Queden con actualidade. Cola Galega, vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no a voltas co prato da Televisión de Galicia. E ás 10, a penalti na Radio Galega. Chao!